Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Estamos ca información nesta xornada de martes, día 18 do mes de xuño, na radio e na televisión municipal de Cerceda, na que lleimos a falar hoxe de novo de festas. No noso concello estamos nos meses festeiros por antonomasia, por costumbre, porque son os máis de onde máis festas hai, non só no noso concello, sino en toda Galicia, e este fin de semana hai festas en Queixa. De eso falaremos e do resto de festas que haberá os próximos semanas, e falaremos tamén de que é o último día hoxe para solicitar as axudas para a escolarización, para material escolar, libros de texto, vestuario básico, ou tamén as axudas para desplazamentos con fin escolar, de transporte escolar. Lembramos tamén que xa se publicou a listaxe definitiva dos alumnos admitidos na escola infantil. Quedan só listaxe de agarda, de espera, na de 1 a 2 anos. Falaremos do programa Vos Días Cole, que xa se poden inscribir aqueles que desexen utilizalo para o próximo curso, no Colexio Cruce. Sabemos tamén da recollida de plástico agrícola para o próximo mes. Se sigue podendo anotar aqueles que queiran realizar actividade para adultos verán saudable. Tamén o campamento de verán aínda se poden anotar para as seguintes quendas. A primeira xa está rematado o plazo e hai que seguir notificando as fogueiras do San Xoán. Hai de plazo ata o día 21. Tamén hoxe martes abriu o plazo para solicitar o programa de benestar en balnearios da Xunta de Galicia, e tamén a Xunta fixou o período de alto risco de incendios dende o 1 de xullo ata o 30 de setembro. Saberemos como queda o horario da piscina climatizada ao longo do verán, e nos deportes falaremos de Atlética Silva Ordes. En canto tempo para mañán, seguiremos con tempo inestable que non é propio desta época do ano. Como decíamos ao principio neste informativo, este fin de semana que ven son as festas en Queixas. Este sábado, día 22 de xuño, a Comisión de Festas da Parroquia de Queixas xa publicou o cartel que será do seguinte xeito. Este sábado, a partir da 1, hai misa solemne. Logo, ás 2 da tarde, haberá unha sesión vermú co grupo Atenas, e a partir das 10 da noite, verbena co dúo Dilema e tamén o grupo Atenas. Haberá carpa para disfrutar de todos estes actos no campo da festa en Queixas este próximo sábado, día 22. Festas en Queixas. E anticipámoslle tamén que o luns, día 24, o luns que ven é festivo en Cerceda o San Xoán. Esta noite previa, na madrugada do domingo para luns, son as fogueiras do San Xoán. É festivo o San Xoán este luns que ven, día 24, no concello de Cerceda e noutros concellos tamén da Bisbarra. Mais adiante será o San Pedro en Xesteda. O sábado 29 deste mes de xuño se celebra en Xesteda o San Pedro, e máis adiante, xa no mes de xullo, o día 14, é o San Cristóbal na Silva, o día 16 de xullo é o Carmen en Rodís, e os días 19, 20 e 21 de xullo o Carmen en Cerceda. Logo, a finais do mes de xullo, o día 27, sábado, é a festa do Cochiño no Acevedo. En Rodís, o Carmen Pequeno se celebrará o domingo 1 de setembro. Xa en setembro son as festas grandes en Queixas, o 7 e 8 de setembro, e tamén as festas de Meirama, 13, 14 e 15 de setembro, e as dores pequenas de Meirama serían o sábado 21 de setembro. Hoxe é o último día para poder solicitar as axudas municipais para transporte escolar e para material escolar. En calquera caso, estas dúas axudas teñen de plazo ata hoxe. Teñen que facelo, estas subvencións teñen que facelas a través do rexistro do Concello na planta baixa, aí poden presentar a súa solicitude, ou a través da sede electrónica na web www.cerceda.org, donde tamén atoparán as bases destas subvencións. Lembren, subvencións para material escolar, libros de texto e vestuario básico, así como a mochila, en este caso material informático, si teñen a mochila digital, e
A outra subvención é a de transporte escolar para aqueles que cursen os seus estudios fora de Cerceda, estudios de bacharelato, ensinanza de réximen especial, formación profesional ou universitaria. Se teñen algunha dúbida, poden chamar o teléfono 981 68 60 68, pero lembren que o plazo remata hoxe, día 18, e se queren aínda poden facelo pola sede electrónica en www.cerceda.org. A Guardería Municipal de Cerceda xa publicou a listaxe definitiva dos alumnos admitidos na Escola Infantil Municipal para o vindeiro curso 2024-2025 que poderán consultar na páxina web municipal. Informar as persoas interesadas que agora dispoñen de un plazo de 15 días naturais que contarán dende a notificación da concesión da plaza para confirmar a matrícula e formalizar o contrato. Deberán presentar a documentación no Rexistro Xeral do Concello na planta baixa ou no Departamento de Servicios Sociais en horario de 9 a 2 de mañán, provisto da confirmación da matrícula co impreso que será enviado, do contrato asinado que deberá asinarse no Departamento de Servicios Sociais e o certificado médico do menor indicando que ten todas as vacinas actualizadas e non padece ningunha enfermedade infectocontagiosa. O DNI orixinal daquelas persoas que se autoricen para recoller os menores na escola e, se despois de rematar ese período de 10 días non se formalizase o contrato, perderían o dereito á plaza concedida. Se queren ter máis información, poden chamar ao Departamento de Servicios Sociais no teléfono 981 68 60 68 ou, se non, presencialmente na terceira planta do Concello. Unha guardería municipal que nos máis pequenos de 0 a 1 anos hai plazas tanto de mañán como de tarde, aínda quedaron plazas libres. Sin embargo, na idade de 1 a 2 anos nas plazas de mañán están completas e incluso quedaron 17 nenos en situación de listaxe de espera. Pola tarde hai plazas libres, ou igual que de 2 a 3 anos. Hai plazas libres tamén de mañán e de tarde. Dentro do apartado escolar falámoslles do programa Bos Días Cole, que dende onte está aberto o plazo para solicitar o servicio de Bos Días Cole no Colexio Cruce para o próximo curso escolar 2024-2025 e o plazo vai a rematar o próximo día 5 de xullo. Se trata dun servicio para a conciliación que se ven ofertando nos últimos anos no Colexio Cruce, onde os nenos poderán ir ao centro antes do horario lectivo, sendo atendidos por monitores e incluso tamén se o desexan almorzar. En calquera caso, agora se abre o plazo para saber se hai suficiente xente que solicita este servicio para leválo adiante. Mais adiante terían que facer xa a inscripción definitiva. Se queren consultar calquera dúbida, poden chamar ao teléfono 981 68 60 68 polas mañáns. Outro tema, tamén dende o Departamento de Medio Ambiente nos informan que o Concello de Cerceda unha vez máis vai a facer unha recollida de plástico agrícola para favorecer as explotacións agrícolas e gandeiras do Concello. Será o próximo luns 15 do vindeiro mes de xullo, unha nova recollida de plástico agrícola nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras do noso Concello. O procedemento para solicitar este servicio sigue sendo igual que nas anteriores ocasións, é dicir, poden chamar ao teléfono de Medio Ambiente 881 04 67 76 para solicitar o servizo, indicando a cantidad de recoller e os datos do punto de recollida. Tamén, se queren, poden achegarse presencialmente á terceira planta do Concello, polas mañáns, o Departamento de Medio Ambiente. O plástico debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión encargado da carga con grúa e tamén debe estar limpo, sin residuos e atado en fardos. Dende a semana pasada se ven celebrando a actividade verán saudable para os adultos durante os 3 meses de verán, unha actividade enfocada á práctica deportiva e lúdica para persoas adultas do noso Concello. Esta actividade se leva a cabo na zona do Parque Acuático, do Xardín Botánico e do Paseo Fluvial. O plazo de solicitude aínda está aberto a aqueles que se queiran sumar a esta actividade, tendo en conta que serán os martes e os xoves ata o 5 de setembro e hai 2 turnos, un de mañán de 11 da mañán a 12 e un de tarde de 8 da tarde a
9. Se desenvolven as actividades de ximnasia de mantenimento, de stip, de aquagym, de yoga, andainas ou cachibol. O precio é de 9 euros o mes para os maiores de 65 anos e os de entre 18 a 65 anos o precio é de 13 euros o mes. Tamén remataba o plazo onte para a primeira quenda dos campamentos de verán que organiza o Concello de Cerceda para a conciliación da vida familiar e laboral e tamén para que nenos e nenas teñan alternativas de ocio ao longo da época estival. En calquera caso, vai dirixido a nenos escolarizados ata os 14 anos e terá lugar de luns a venres de 9 da mañán a 2 da tarde, dispoñendo tamén de un horario ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde, se é preciso. O campamento se desenrolará na Polideportiva Municipal e no Centro Cívico, aínda que farán saídas ao Parque Acuático, entre outros lugares. Realizarán actividades como manualidades, actividades ao aire libre, deportes ou cociña. As inscricións están abertas para as seguintes quendas. A primeira quenda xa pechou a inscripción. Poden facela na planta baixa do Concello, no rexistro, ou por sede electrónica. A primeira quenda vai do 25 de xuño ao 8 de xullo. Hai unha segunda quenda que ten o prazo aberto do 9 de xullo ao 22 de xullo, unha terceira quenda do 23 de xullo ao 6 de agosto e unha cuarta quenda do 7 de agosto ao 21 de agosto. O precio por quenda é de 50 euros por neno e de 70 euros se queren o horario ampliado, de 8 a 3. Incluye todos, merenda a media mañán e no horario ampliado tamén se incluye o almorzo. Os irmáns na mesma quenda pagarían 30 euros. Sigue estando aberto o plazo para notificar as fogueiras do San Xoán. Está aberto o plazo dende primeiros de mes ata o día 21 deste mes para facer a comunicación das cachelas do San Xoán que se vayan a realizar na noite do 23 ao 24. Poden facelo enviando a nome dunha persoa responsable os seus datos e o lugar onde se vai a facer por correo electrónico a dirección medio.natural@cerceda.es ou chamando por teléfono o Concello. O teléfono de Medio Ambiente 881046776 ou presencialmente na terceira planta do Concello. Como decíamos, o plazo remata o día 21 de xuño e despois o Concello únicamente recolle as solicitudes para a noite do San Xoán. Se alguén vai a facer esa fogueira noutro día, xa terá que chamar o 012, que é o teléfono de solicitar permisos de queima. O Concello, paralelamente, publica unha serie de normas nun bando para evitar accidentes e así garantir a seguridade de todos os que participen nas fogueiras ou aqueles que tamén estén próximos ao resto da cidadanía. Mais temas da actualidade municipal, pois falamos agora en este caso vamos a falar de que de novo abriu, hoxe en concreto martes, abriu o plazo para solicitar o programa de benestar en balnearios da Xunta de Galicia. Hoxe martes abriron as inscricións para solicitar unha plaza na 10ª edición do programa Benestar en Balnearios, que ofrece estadías de 15 días en establecementos da comunidade para persoas maiores de 60 anos. O Diario Oficial de Galicia publicou este luns esta nova convocatoria, de xeito que o plazo para presentar as solicitudes abre hoxe e vai a permanecer aberto durante un mes. A Consellería explicou que o Goberno galego continúa mellorando esta iniciativa tan valorada polas persoas maiores e permitilles manter unha vida activa e coidarse. Por eso, este ano se incrementan as plazas ofertadas ata superar as 1.230 e tamén se aumentan os turnos aos meses de verán, de xeito que aquelas persoas que así o desexen podan disfrutar deste programa dende os meses de xullo a decembro. O programa Benestar en Balnearios está destinado a persoas maiores de 60 anos e se ofertan estadías de 10 días en réximen de pensión completa en 15 establecementos de toda a comunidade. O Goberno galego destina a esta convocatoria un 9% máis que a pasada edición. O presuposto ronda os 300.000 euros. Se queren que lle axuden a tramitalas, poden achegarse ao Departamento de Medio Ambiente do Concello de Cerceda ou pedir cita no 981 68 60 68.
Tamén a Xunta de Galicia xa fixou o período de alto risco de incendios dende o 1 de xullo ata o 30 de setembro. A Consellería de Medio Rural declarou a época de alto risco de incendios forestais neste ano dende o 1 de xullo ata o 30 de setembro, tal e como establece o Plan de loita contra incendios, Pladiga, como período fixo para o verán nas análisis espaciotemporais dos lumes forestais en Galicia nos últimos 20 anos, que reflicten dúas épocas cun incremento notable da actividade incendiaria e, polo tanto, débese considerar como épocas de peligro e de alto risco de incendios. Unha época fixa no período estival que se corresponde normalmente coa campaña de incendios durante os meses de xullo, agosto e setembro. Unha época variable cunha duración aproximada dun mes que oscila normalmente entre os meses de febreiro, marzo e abril, xuño e outubro. Esas son as épocas variables, a maiores do que xa se establece. Nesas épocas o desplagamento de medios de extinción e alerta deberá ser máximo en función dos índices de risco. Por último, lembramosles que durante todo este mes de xuño, ata o día 28 de xuño, ata finais da semana que ven, hai que facer a inscrición na plaza concedida para os cursiños de natación para a vindeira temporada. Hai que facelo no rexistro de xeito presencial pola mañán de 9 a 2 ou a través da sede electrónica na web municipal. Aproveitamos para informarlles tamén que a piscina climatizada de Cerceda durante o que resta deste mes de xuño seguirá aberta de 9 da mañán a 9:30 da noite e no mes de xullo abrirá só polas mañáns de 9 a 2. No mes de agosto vai a permanecer pechada e volverá a abrir o 9 de setembro co horario xa habitual de 9 da mañán a 9:30 da tarde. Nos deportes falámosles de Atlética Silva Ordes, o clube de Cerceda, que de novo volve a estar en campeonatos galegos. En este caso, a pasada fin de semana disputaron o Campeonato Galego Absoluto, que tivo lugar en Vigo, e que se disputou este campeonato absoluto sendo a maioría dos atletas de Atlética Silva Ordes aínda de categorías inferiores, non chegan a ser todavía senior, pero xa participaron nunha gran xornada de atletismo galego que se viviu este pasado fin de semana en Vigo. Os mellores resultados da participación, insistimos, de atletas de Atlética Silva que aínda non son seniors, estamos falando de junior e incluso cadetes que están participando no absoluto, pois por exemplo, Antía Calvo Grela foi cuarta en longitude con 5.34 nun absoluto, mentras que Luis José Dan Ramírez foi quinto en altura con un 77. Tamén foi quinto Cesfalle Chao Rama en triple salto con 13.02 e un quinto posto para Carlos Alberto Almudiciz en martelo con 7.26 de 7.26 kilos a 48,10 metros. Por a súa parte, foi sexta Antía Calvo Grela en triple salto con 10,86, décimo Raúl Gude Herbes en longitude con 6,20, décimo terceira Alma Bello, en este caso, coa súa mellor marca persoal, con 12,78, e noveno posto para o relevo 4%, ca súa mellor marca tamén desta temporada, con 51,53, que forman Alba Mello, Lucía Calviño, Adriana Ferreiro e Antía Calvo. Por tanto, noraboa a todos os atletas de Atlética Silva Ordes. Xa rematamos co tempo, novamente mañán xornada de gran inestabilidade atmosférica con intervalos anubrados e chubascos localmente trebuentos, máis probables na segunda mitade da xornada. As temperaturas mínimas aínda van a sufrir un lixeiro descenso, seguirán frescas, mentras que as máximas continuarán sin cambios, chegando na nosa zona escasamente aos 20 grados. Decir que os ventos soprarán de compoñente norte en xeral, frouxos no interior e moderados na costa. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, na redacción en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.